Oi, pero isto non está suficiente para o café. Pero, mentres tanto, podes meter un sorbo de gasolina. Cando era rapaz, daquelas había que esperar un pouco ese tipo de gasolina, que lle chamamos a ribeira de sempre, pois íbase quentando o motor tomando un sorbo xa antes. E despois tamén se lle botaba o café unha vez servido. Botábaselle outro sorbo bastante bo de gasolina para deixar o pocillo limpo. Non era para bebela, era para deixar o pocillo limpo. Era para deixar o pocillo limpo. Despois alguén bebía e outro non. Claro. Pero son as 9 da mañá, Pepe. Pero a ribeira xa se empezaba sempre pola mañá coa ribeira. Cando viñan operarios, pero o primeiro que se daba era unha copiña de ribeira pola mañá. Así que... Estarme convencendo, Estarme convencendo. Eso xa viña eso xa era obligatorio casi. Que che parece así? Así, é máis tamén. Así que, no, eso para empezar está ben. Vamos a empezar un capítulo caralludo. Dá un pouquinho de forza. Sí. É que, bebeu solo ou que? Como? Bebeu solo? Sei que che dá o sono, rapaz. Home, meterme a primeira hora na gasolina esa, na blanca... Bueno, eso é porque os novos non estades acostumbrados a iso. Estades acostumbrados a outra cousa. Non se sabe se vos sabedes o que facedes ou non, pero estades aí. Estamos aí. Ao final riste de miño, carallo, macho. Home, algo terei que... Se non me río, vou chorar ou que? Tamén ten razón. De todas as maneiras, así todo hai algo máis que virse espotrear aquí e poñerse a dormir. Tamén ten razón. Non terás algo de traballo hoxe? O traballo non nos rouba ninguén. Traballo vai no, pero quero deixar descansar. Porque eu xa fiz me parece que abondo, pouco como agradecidos. Con cuántos anos empezaches a traballar, Pepe? Aos 7 anos, aquí tuvemos a desgracia de que morreu o noso pai, quedou miña nai con 46 anos e 6 fillos, e había que poñerse a currar, había que traballar, había que cuidar as vacas, había que apañarlles comida para que tuvesen que as vacas non dan o leite polos cornos, porque a mellor alguén pensa que o leite que nace no cartón e non. O leite é segar, é sachar, é plantar, todo eso. Teñenme dito, con moita razón, daquela non podías traballar porque tiñas que ir ao colegio. Pero eu, cando tiña 7 anos, o colegio tiña oído que o había. Pero... Tiñas oído? Tiña oído que o había. Pero eu non sabía que era o colegio, eu non sabía se era unha clase de comida, se era un animal. Aquí chamábase a escola, pero aquí nesta parroquia, por non había nin escola. Había o servicio militar, pois para escribir unha cartiña á casa e tal, hai que saber algo. Entón, quero dicir, as mulleres naquela época, nese aspecto, tratábanse con certa inferioridade, pero nas casas quen mandaban eran as mulleres. Así é todo. E as da carteira, é verdad que sempre eran as mulleres? Cando había que renovar ganado, pagar a contribución, e de todo iso, quen se encargaba era o home.
Entón era un matriarcado un pouco a medias. Claro, sí, bueno, pero o de día a día na casa, o que dixera o home non valía moitazo. Oiche, fálame da túa muller, que ahora que non nos coita naide. Estás enamorado? Home, como é ao principio de todo, non, porque todo... Cambiouche a cara. De todas formas, cambiouche a cara cando xa nombrei. Estou contento con ela. Porque, en primeiro lugar, o sea, maltratar nunca me maltratou. Ai, bueno, eso é importante. Así que, entonces, pero é cousa de dous. Hai que contribuir de parte a parte. Temos 3 fillos maravillosos. Ela axudounos ou mellor dito, eu axudei. Ela criounos. Ela criounos. Aí non teño nada que reprochar. Así que, de todas as formas, un aprobado doble. Carajo. Eu pareceme que non é que non teña habido algún alto e baixo, sempre hai que reparar algún bache. Pero ben, levamos 57 anos e eu, de todas as formas, ainda firmaría por outros 57 se mos concederan, pero... Pepe, un batán que é? Antiguamente, as mantas de botar na cama facíanse de lana. Cando viña do tear, viña con un tecido lixeiro, traíanse o batán, metíanse as mantas na cuba, como no bombo dunha lavadora, poñíase o batán a funcionar e botaban ali o batán funcionando de 24 a 30 horas era o programa iso. Entonces, o que facían, entraban con un tecido lixeiro e salían un mantón gordo, que encollía o 50%. Ao encoller o 50%, evaporar non se evapora, pero iso tupe. Pois estou pensando eu que si o obxectivo do batán era encoller... Era encoller porque era para engordar, non era para encoller a ter engorda. Ganaba volumen. Claro. Pero eu non me vou meter no batán, sabes por qué? Porque xa son pequenos, se encollo... No, é que se te metes no batán, así que che día 2 ou 3 paus... Quedas ali. Xa queda seco. Pois vamos velo. Hacha risa. Así que eso... Eu quería felicitarte por unha cousa. Chegar aquí, ver como tes o batán coidado e que valores o noso para que a xente aporte un donativo ou algo, paréceme sorprendente, paréceme necesario, porque estas cousas dan moito traballo. Os galegos temos moitas cousas boas, pero moitas veces faltanos apreciar o noso. E creo que ese símbolo, ese acto de que tú poñas, de que a xente ten que colaborar co teu traballo, paréceme admirable, apláudoio e felicítote. Eu nacín aquí, criei-me aquí, gústame isto e gústame que isto, este sitio
penso que é digno de conservar tal conforme está ou mellorando, debían de participar a xente de boa fe voluntariamente, económicamente, para sufragar, porque isto non é, eu non é que queira cobrar, eu non quero cobrar o meu sueldo para nada, pero isto ten un gasto. O problema moitas veces non é facer as cousas de novo. É conservalas. É despois a conservación. Pois eu comprométome non a rozar, nin a conservar, pero sí a divulgar. Claro, porque non che me gusta moito baixar o eu lobo. non lle pido a ninguén que veña a rozar aí, nin que veña. É que che estaba vendo ollos de que me ibas pedir. Pero resulta que non. Vale, moi ben. Pois entón seguimos sendo amigos. Xa está, non pasa nada. Cando che digo foucellas, que che ven á mente? A mente venme o peor que lle pode vir a calquera. A foucellas, a alguén da xente nova venderonlle a imagen de que fora un defensor da patria aquí en contra do franquismo, e Foucellas foi un verdadeiro mamón de verdad, que aquí nesta zona non fixo máis que mal, porque leva nas súas costas ou son 6 ou 7 mortes feitas por el a tiro de eso. Esas son palabras maiores, Nós creemos que a morte de meu pai que foi causada pola visita de Foucellas aquí na nosa casa, porque aquí Foucellas veio comer varias veces. A túa casa? A nosa casa. E aquí, como o Batán traballaba, había mantas do Batán, había mantas antes de pasar ao Batán, donde as tiñamos amontonadas, entonces aquí podían dormir. O problema foi que a nós, a punta de pistola, nos atemorizaron que se decíamos algo, nos tiña que ser secreto, pero como se di, secreto de confesión. Entonces, que pasa? Descubreuse por donde anduvera, e viñeron, veu a Guardia Civil, e marcharon para a cárcel, aquí con 6 fillos, o máis vello ainda non tiña 14 anos. Por encubridores? Por encubridores. E canto tempo estivo a túa familia no cárcere? Meu pai botou mes e medio. Sí. Porque despois enfermou ali, entonces veu en libertad, chamaban daquela en libertad provisional. Pero daquelas era unha vergoña ir ao cárcere, non? Moito máis que agora. Pero como non foran por roubos, nin eran cousas políticas. Non tes rencor? Non, nun principio, non. O que de todas as maneiras, o que non quero é que me estían pisando todos os días. E tú que irás ao ceo ou ao inferno? Home, supoñendo que eu axa, se non vou ao ceo, quen vai ir? Ti máis eu. Ten razón. Home, non sei. Temos cara de boa xente. Nós temos cara de boa xente. Eu, polo menos, a miña cara non a vexo no espello. Sí. Pero a túa vexo e ten cara de boa persona. A túa cara tamén me dá de boa persona. Pero tamén eres algo pillo, Anda que non che gusta andar, carallo, vamos. Vouche facer un regalo e vouche dicir como se afía a gadaña. Porque o regalo é a gadaña. O regalo é a gadaña, claro. Ajá. O regalo é a gadaña. Entonces, a gadaña afíase desta maneira. Estarme regalando o símbolo da morte, Pepe. Bueno, eu non che deseo mal ningún, pero de todas formas prefiero que a leves ti que quedarme eu con ela. Home, claro. Agradezco cho ben, home. Chámalle parvo. Pois que che medre. Sí. Por moi ben. Por nada. O símbolo que Poño así. O símbolo que é, ándate con cuidado por eso, Ois, xa empezo ben, verdad? Empezas ben. Así non a leves moito. E lo? Un lado para atrás.
Mais atrás. Aí, vai como ten que ser. Aí, pois bueno. Así como ten que ser. Por gracias, amigo. Nada, hombre, que se aproveite. Que Dios te conserve moitos anos. Igualmente. Graciñas, home. Agardo que eso sea para ti, Como? Isto é natural puro. natural. Non é... Non ten grado ningún, verdad? Non ten... Isto resucita un morto. Ben, a xente nova faz como os pitos. Faz como os pitos. Fai o favor. No. Por favor. Un momento. Por favor, non quero máis. Non quero máis, pero agora temos de comprala. Non é... Porque ti pensas que te dou veneno, esternina, pero non é. Aquí tes... Por favor, Chupido, de verdad. Eso é coñá. Isto é bárbaro, Si, é bárbaro. Pois sabes que vamos facer? Eu tomei unha por min, outra por ti. Agora esta tela que tomar tú por ti. Vamos, home, ya non fagas como os pitos. Isto é salud. Isto é salud. Os novos non valides para nada. Pois sabes que che digo? Feliz Navidad. Estamos en abril, hai algo... Pero vamos a ver... Bótalle outra. Ai, non. Bota outra, agora veu eu. Agora vai por todos. Bótalle. Pero non é hinchas, por favor. Para. Esta vai por celebrar a Navidad en abril. Pois veña a Navidad en abril. É verdade, eu non... Está espectacular. Dixenche que te quería. Dame un abrazo. Pero me cacho na man. De verdad, Feliz Navidad, Pepe. Feliz Navidad, Vale, pois veña, pois que se cambia a Navidad. Que va a Navidad. Cambia Navidad. En abril, en mayo. Matándose. Bótalle. Pepe, está um homem aí dormindo com o cocá nosso. Estamos dormindo com o cão, que durma, é como ele faz. Ai, Deus mío, como vos puseste. Eu estou bem, ó. Eu estou bem. Não tenho nada grave, nem nada. Eu estou bem como um relógio. Vai, homem. Querido Pepe, con estes agasallos que far non sei se moita xente che virá velo batán. Amigo meu, o día que rematamos de gravar este capítulo dixéchesme que aprenderas moito comigo. Non creo eu que fose tanto, pero que non imaginas é o que eu aprendín de ti. Tócame agradecerche eternamente o teu tempo e a túa sabedoría. Cantos como a ti precisamos, amigo. Grazas por coidar o noso patrimonio material e inmaterial como o faz. Grazas por abrirme as portas da túa casa. Grazas tamén á túa compañeira de vida por tratarme tan ben tanto a min como a todo o meu equipo. Eu non sei se acabarei no inferno ou no ceo, pero onde queira que sexa, que acabe con xente como a ti, e se pode ser botándolle uns rolos de augardente. Sí, esa que cando baixa pola gorxa queima, pero para homes e mulleres como a ti non ten grados ningún, é da casa. Dei calón a rieiros.